O Concello da Pobra está inmerso no deseño do dispositivo de seguridade para as festas do Nazareno que concentran na vila miles de persoas. Esta mañá reuníase a Xunta Local de Seguridade para coordinar os distintos corpos e entidades que colaboran no operativo. Estará composto por axentes da Policía Local, Garda Civil e Protección Civil. 17 policías, os que van a facer, digamos, a vixilancia, me refiero a policías municipais. 10 son daqui da Pobra, se vai a fortalecer con 3 policías de Ribeira, outros 3 de Porto do Son e un máis de Brión. Despois, en canto a medios efectivos humanos, tamén vamos a contar ca Garda Civil. A Garda Civil vai a ter 2 patrullas que pode ampliarse un pouco, pero, bueno, de momento van a ser esas 2 xa seguro. E despois Protección Civil, en total calculamos que van a ser sobre 25. 10 de aquí da Pobra e 15 que van a vir de colaboracións cos asuntamentos limítrofes. Instalarase tamén un posto de mando avanzado de Axega e varios puntos violeta. En canto ao tráfico, está previsto habilitar distintas zonas para o estacionamento de vehículos na zona dos Areos e na esplanada portuaria, así como no aparcadoiro do Gadis, que cederá este espazo o domingo día da procesión. Ademais do apoio para garantir a máxima seguridade durante os festexos do Nazareno, a subdelegada do Goberno en Galicia sinalou a estreita colaboración que o Goberno Central ven mantendo co Concello da Pobra en diversos ámbitos como a rexeneración do litoral ou a eficiencia enerxética. Estamos traballando tanto na recuperación dos espazos da costa con esa obra que xa rematamos na Ribeiriña, pero tamén, bueno, pois traballando no ámbito na costa con programas que teñen que ver coa conectividade a través do programa único, con temas que teñen que ver coa financiación e cos fondos do Pacto de Estado de Bioxen para traballar no eido da prevención da violencia de xénero. Como lles digo, bueno, pois por suposto turismo, non? Un plantexamento sostible no ámbito turístico. Creo que son temas importantes que inciden na calidade de vida da veciñanza e cos que nos, o Goberno de España, está absolutamente comprometido. Os últimos investimentos realizados na Pobra polo Goberno Central ascenden a 5,6 millóns de euros.